Neste vídeo, o IES Antón Alonso Ríos vai botar a ollada atrás á historia das treboadas do Baixo Miño e mostrará a vixencia da música tradicional nesta comarca. Queremos que coñezades o Seranda de Bullada destas. Tomiño é unha terra especial, tamén polo seu rico patrimonio cultural e inmaterial. Un exemplo desta riqueza son as treboadas, agrupacións instrumentais caracterizadas por un elemento, o bombo de mallada. Antigamente estaban compostas por un gaiteiro acompañado dun tambor e dous destes bombos. Pero, co decorrer do século XX, o número de bombos foise incrementando notablemente. O libro Treboada Galega, escrito polo investigador Xerardo Fernández Santomé, rescata as orixes e a evolución das treboadas no Baixo Miño. No panorama actual, tendo en conta o elevado número de grupos e treboeiros no Baixo Miño e no norte de Portugal, organizanse encontros na Beira Miñota que serven para promover permutas culturais e non esquecer as orixes comuns das treboadas e ses pereires, que é como se denominan os grupos de percusión similares aos galegos no norte do país veciño, pois os pereires é o nome tradicional en portugués destes sambumbas ou bombos grandes. A música tradicional segue moi viva no Baixo Miño e para mostrárvolo, achegámonos ata a parroquia tomiñesa destas, onde se celebrou o 9º Seranda de Bullada, organizado pola agrupación de pandeireteiras Mulleres do Marajozo e máis a Comisión de Festas de San Sebastián. E alá fomos para axudar a darlle visibilidade á música tradicional ao vivo e ao improviso no século XXI. Mas primeiro, cómpre darlle voz aos protagonistas, que son a memoria viva do pobo, Isabel e Piño, que continúan botándolles unha man aos rapaces que organizan o Serán agora, contannos como eran eses bailes antes. Esta festa era feita por toda a juventud. Entonces o telumillo se xuntaba, había unha dibullada, se dibullaba como se vai facer hoxe, en esa dibullada pois había unas tradicións, e se, dalí a 8 días ou así, facías un baile. E de facer o baile, invitábamos os mozos e as mozas, viñamos todos, tocaba unha jaita, un acordeón, verdad, Piño? Sí, e a última debullada que houve fixen eu sendo eu da Comisión de Festas. E agora hai uns cuantos anos para cá, 10 ou aproximadamente 10 ou 11, un chaval daqui do pueblo que é a beira miña preguntoume como se facía iso antigamente. Entón eu expliqueille como era, e entón empezaron outra vez con isto, e logo montouse isto con Serán, sí, como pero vai ser agora. E nós, como tiñamos aquí montado un grupo de pandeireteiras, empezamos a facer Serán e máis dibullada, e xuntamos as dúas cousas. En estas, hai vontade de manter vivos os costumes. Estes mozos e mozas encárganse de ir polas casas pedindo o millo para logo debullalo e organizalo Serán, e aos poucos días púxano coa finalidade de facer a festa. Longa vida ás tradicións galegas. Contra a noitiña, comezan a chegar persoas de todas as idades da zona e entre todos debullan esta gran cantidade de espigas. Cando a debullada colaborativa remata, recóllese o millo para logo puxalo e xa comeza a música. Grupos de treboadas, grupos de gaitas, pandeireteiras, todos da zona, van pasando polo escenario convidados polas organizadoras e tocan o que lles sae do corazón, o que queren. Aquí non cobra ninguén. Participan polo verdadeiro amor á música tradicional galega, aínda que tamén polo bocadillo de chourizo ao viño, polo chocolate, o que convidan as mulleres do Marajozo. Elas actualizan o dito popular desta comarca en torno a estas actuacións. Treboada do Miño, pan, peixe e viño. Pois estamos intentando que a xente nova pois que entre outra vez os grupos. Antes había un pouco de problema cos nenos que tenían vergonza ou de bailar. Eu creo que iso xa pasou todo e xa está máis ou menos recuperado. No Serán, atopámonos co alumnado do IES Antón Alonso Ríos. Eles son o exemplo de que a música tradicional ten forza en Tomiño entre a xente nova. Eu empecé con 7 anos tocando a gaita, bueno, tocando a flauta, e con 8 anos pola comunión regaláronme a gaita e desde esa pois hasta agora levo a tocando sempre. E gústame tocala moito porque é como recordar a música dos nosos antepasados. E pois dame placer facelo.
Unha das agrupacións participantes neste serán, a Escola de Gaitas e Danzas Virxe do Alivio de Tomiño, tamén conta entre os seus integrantes con membros da comunidade educativa do IES Antón Alonso Ríos. Eles mesmos nos contan que os move a participar neste serán. Virxe do Alivio, que se creou no ano 89, hai varias actividades nel, que hai esta música, como son a gaita ou a percusión, tambor, pandeireta, bombo. Temos un grupo de treboada de recente creación tamén, que levaremos uns 2 anos con el. Comezamos no grupo dentro dos 4 anos e ata o mellor 60 e pico, 70 anos. Vimos os serans principalmente para pasalo ben, para faer festa, música, divertirnos cons compañeiros, faer amigos, faer... disfrutando... De facer piña. Sí. Somos sobre 50 ou 60 componentes agora. Hai homes, mulleres, nenos, familias completas, algunha aboa... Por exemplo, nós estamos a familia completa, somos 4, estamos os 4 metidos. Pandeireta, o tambor e bailo, gústame moito bailar, é o que máis me gusta, quero seguir bailando e tocando. Eu toco bombo e o tambor, de vez en cuando. Eu creo que estar nun grupo moi divertido porque ensaias ali e pásalo ben. Eu penso que estar no grupo tamén é moi bo porque coñeces a xente nova, pasas tempo cos teus amigos. E ata aquí, a mostra dun serán galego, o da debullada de Estás, en Tomiño, terra que viu nacer moitas treboadas. Coa vontade de que sigan vixentes estas reunións nocturnas e festivas coa música e o baile tradicionais galegos como protagonistas, deixamos que siga o baile mentres a pandeireta risque, a gaita soe e os pés e os nosos soños brinquen e voen.